Ola, somos a Mesa de Breogán, unha asociación de Lugo que se dedica principalmente á promoción do rol, os xogos de mesa e o wargame na cidade de Lugo e na provincia. Organizamos xornadas de xeito periódico pedíndolle á Administración Pública espazos onde promocionar un ocio saudable basado pois nas actividades que facemos, que ven sendo o rol, os xogos de mesa e o wargame. Na actualidade estamos programando un rol en vivo sobre o golpe de Estado en 1936 en Lugo, basándonos no libro de Ben Chosei, Diario de Lugo de 1936. A idea é pornos no papel de persoas que vivisen esos días e a información que manexaban, tanto do que se falaba pola rúa como que se publicaba en xornais ou saía pola radio. É unha maneira diferente de promocionar a memoria histórica apostando pola empatía e un sistema vivencial recurrindo a aquelas situacións polas que puideron haber pasado estas persoas. Pois se che gusta esta ou outras ideas, dalle like, suscríbete, contacta con nós, fálalle de nós á xente que lle podan gustar este tipo de actividades, promocionanos en redes sociais e xa sabes, calquera actividade friki que se che poda pasar pola cabeza, contacta con nós que veremos se somos capaces de facela.